Mochilón, mochilón, mochilón. ¿De quién es esta mochila? Daniel. ¿Qué Daniel? ¿Daniel qué? ¿Y ti cómo sabes? Ay, ¿por qué? ¿Por qué? Bueno, a ver, Daniel leva toda a mañán que rebenta como unha castaña se non abre esta mochila. Deixámoslo xa? Sí? Preparados? Supoño que será... Alto aí. Antes de abrila. Está ben ou está mal o que está aí dentro? Vale a pena velo? Alto aí, non abras. É divertido? É guai ou é chungo? É guai. Bueno, pois espera un momento, que non se ve ben. Zaira, por favor, prenda a luz. Empezamos logo? Sí. Pois cando queiras. Non pregunto nada. Que nos explique Daniel que é isto. É unha textura que era para entretener. Non escoito. Hugo, ahora non. Que era para entretenerme. Cando? Cando chegas a casa do cole? Non. No, xa está, xa está. No. Moi ben, ahora sentado no teu sitio. Gracias. As zapatillas. Ai, Dios mío, pero desde logo vos de pequenos ningún andaba descalzo, Todos tiñades. Esas zapatillas de que son? De que son? Que son esos? Son muñecos. Muñecos. Ai, mi madre. Y zapatillas. E ese? Ai, que ben vai colocando todo este protagonista, verdad? Vai poñendo todo como un escaparate. A folla do postre da semana, non? De que? Sí. Quen máis? Meu papá. Teu pai? Minha mamá. Ajá. Que se chaman? Como se chaman os teus pais? Alfonso. Ana. Ana e Alfonso. Oh, os dous empezan por A. Ana, Alfonso. Bueno, e hai que... Alfonso e Manuela. Alfonso e Manuela son os papás de Alfonso. E os outros avós? O abuelo Pepe e a abuela Cecilia, os pais de miña mamá. Pepe e Cecilia son os papás de Ana. E ti non tes ningún irmán? Si, pero non, meu irmán non quixo salir aquí, pero... Non quixo? Salir aquí. Ala, condenado. Deixe que cando vexo nos torneos de fútbol non lle vou aplaudir. Moi ben colocado todo, sí, señor. Que é eso? Este é onde traigo o meu vídeo. Daniel ten un vídeo. Sabe se dura moito ou pouco? Un pouco. Pouco? Quen cho fixo? Tania. Tania. En canto acabe de recoller todo isto e de enseñarnos todo e explicarnos, ai, mi maiso, que son os calcetins. Ai, pijama. Ai, por Dios. Por ese tamaño podía ser os calcetins. Ou sería unha roupa. Pero este non era teu. Isto era dunha muñeca, non? Non, era meu. Era teu. É de pantalón. Vos imaginadevos a Daniel con este corpazo que ten metido dentro con estes braciños? Es que puso lo pequeñito. Es pequeñito, era muy pequeñito. ¿Y qué cogía ahí? Ai, a ver que isto que es. Que es? Ese para facer amigos ou para asustar a xente? Para asustar. Oye, pero ese é un títere que lle metes a man e entón podelo facer falar. Sí, me meto a pallante así. Caramba, ten nome? Sí. Como se chama? Sí. Se llama bigotes de gato. Bigotes de gato. Ah, poñemos aí. Podemos probar. A vos que vos parece? Si ás veces vos costa traballo estar en silencio, si pasamos o león que fai ese ruido, aquí xa non... Mira, tamén se pode hacer así. É moi suavito. É suavito, podo tocalo? A ver.
Ai, despois queda no rincón do El protagonista. babero. Un baberito. Para que sirve o babeiro? Para poñer non se caigan as cousas que comes para aquí. Entón, para cando merendamos no cole, será bo que van de traer da casa babeiros tamén? No. Seguro? No, porque os babeiros son para os bebés, non para os maiores. Pero hai maiores que lle caen as cousas, E iso? Outro pixamiña. Grande como outro, Ese pantalón era cando fai moito frío. Ese é o xersei dese pantalón, non? E por que sabemos que é deste pantalón? Porque ten as rayas igualitas. Sí, señor, un conxuntiño precioso. Ai, que ben lle queda cos zapatiños laranxas. Ai, non sei vou. Quedas un pouco escaso, sí? A mí me sirve. Quedas un pouco escaso. A vos que vos parece? Este gorro sería para poñer con este pantalón? No, porque este pa cando neva. Ah, e o pantalón non? Xa veremos. Igualiñas que o gorro. Non me digas máis, hombre. Ah, sí, señor. Buenas. Hola, Francisco, ¿qué pasó? Ay, sí, señor. Reunión. Gracias. Mira, pantalones. Pantalones. Y que ahí, espera, que hay algo escrito, a ver si sabemos lo que pon. Oh, ay, sí. Je suis la poule aviador. Dixo, en francés iso quer decir, eu son a galiña aviadora. Por aquí había algo que tiña avión, non? Este é unha galiña aviadora, mirade. Por eso o pantalón pon je suis la poule aviador. Calcetinitos. Que dibuixo teñen? Que bonitos. Do gordinflón. Tres dos calcetinitos. Pero ti gardache moitos calcetins, mamá, Eses, non te sirven. Para na mão. Sí, pero non vas a andar por aí facendo pino con as mans no chan. Como se chamaba esta prenda? Babeiro. Como se chamaba esta roupa? No, unha prenda é unha peza de roupa. Un body. E todos os bebés deben de poñer bodies, porque todos tredes bodies. Sabes? Esta aínda non acabou, A ver. Mamá, A ver. sí, se fuma tua cara. Algo está aí no fondo, debe estar no sótano. Se mochila te... Para axudar a dormir. Si pos eso, pechas os ollos. E logo, ese non... Porque parar máis antes. Pero se la giraba. A ver, un momento, Antón, ten unha pregunta. Eu, cando era pequeno, tiña un peluche que tamén había que tirar deso e cando dejara pasar e tal paraba. Paraba. A ver, non lle toques. Vamos a ver si esto para cando lle chego ao final. A ver, esperad. Parou? Pero aí non uso. Que te tiras, yo también tengo uno, pero no es igual, es una jirafa que se la piedra en la barriga y hace el mismo ruido. Bueno, mira, queda algo máis na mochila? Colocas. Necesitas axuda? A ver, silencio, que o protagonista necesita un axudante. Quen che axuda a colocar todo aí que quede ben bonito? Iago, sobre todo, sabe recoller, porque encarta moi ben. Ai, despois, cando quede aquelo ali, despois ides por ali a tocalo. Veña, rapidiño, necesitarás máis axudantes?
Ai, mira que boa idea, así poñen música mentre recollen. El soliño tomando... Abrigadiño sobre a primeira nevada. O meu primer disfraz. De que vas? Así vou crecendo. Tan guapo como sempre, pon aí. Desde pequeniño son moi traballador, aquí podédelo ver. Mi madriña, como está? Partemente. Traballos de campo e traballos de casa, doulle a todo. Mira como axuda. Pero mira que puntón lle vas meter. Parece un arquitecto. Traballar fora é o que máis me gusta. Como vou evolucionando de bebé a neno. Vai medrando. Ese no cole. En avión. Guai, que chico. Aquí remata o primeiro ciclo 2 meus 5 anos. A ver, ven aquí. A ver, explícanos. Que nos querías explicar de aí que casi non se che oía antes? Dixo que en aquela silla iba en avión. A donde ibas? Séntateme aquí, corazón. A donde ibas? Acordaste onde ibas en avión? Non? Pero non... Ai, se puderas escoller a donde irías? No aeroporto. O aeroporto, home, claro, ali hai que ir para ir en avión. E collerías o avión e se puderas escoller para onde tirarías? A donde vai Roy. A donde vai? Roy. A ti onde vas en avión? A Lanzarote. Ai, ti tamén queres ir a Lanzarote? Pero Roy, quedamos... A mí me pasa igual, por eso... Que a próxima vez que vai Roy vamos a ir todos, verdad? Home, claro. Pero se eches o carne de piscina está na mochila. A ver, non nos enseñaches. Ti anda con el así na man no bolsillo que verás ti como que pronto perdes. A ver. Pero ti tamén vas a piscina agora? Pero agora xa acabei. Acabaches? E teronche un cabaliño? Non che deron un cabaliño para poñer no bañador? Velo outra vez. A última vez. Dani, queren velo outra vez? Poñémolo outra vez. Queres velo aí para explicar algunha cousa ou queres velo no teu sitio? Que prefires? Vale, pois veña. Que te acordas da moto pequenininha? Eu quero que teño Os meus primeiros pasos, a ver como empeza a andar. Que? Que teño a mesma camiseta de volar. Sí? Da Jalín. Ai, sí.
Ah, como que nos enseñou antes? Ai, eu non o vin, quero velo. Nos decíamos que isto parecía ser un arquitecto, ti que me decías? Que era, quen traballa así? Meu pai. Pero por que sabes que teu pai traballa así, que fai? O meu tamén é un arquitecto, fai armarios. Ah! Tamén fai porter, fixonos un armario para mi mãe e para o meu irmão. Mira ti. E que fai todo, como a casa. Sí. Oye, pero tes unha funda de tamaño do teu tamaño. O meu pai vai ahora xa punto de deixar, ahora teño outra. Esta xa non se Carregas de color rojas. Caramba, es como si fueras un piloto de Fórmula 1. Mira que maravilla os teus compañeros como atenden. Eu só atendo. Sí, pero... Hasta Roy y Pedro, ou hasta Nicolás y Pedro. Gael xa está por aí detrás tirado. Bueno, Espeña, que está acabando. Pues seguimos. Velo por los ojos. Traballar fora é o que máis me gusta. Hombre, no traballo como vai a meterme. Pero a desbrozadora ti non andas con ela prendida, non? Ah. E meu pai deixa mandar. Eu que a minha bebida. O que está passando? E cando fixetes esta foto? Ah. A quen se parecía aí? En esta foto así tan guapa, a quen se parecía? Que decías ti? A quen se parecía? Home, claro. Alto aí. A casa del ten 2 balcóns. Temos unha casa bella que Pero na casa bella só hai un. encontrar para un tellado, sabes o que facemos? Que non vimos arriba, vimos unha ventana, e botamos un pé por aí, e